El Festival Internacional de Curtas, Vía 14, ultima los detalles de una edición marcada por el cambio de fechas e inevitablemente condicionada por la pandemia. ¿Te acuerdas? No somos socios de Proxecta, que somos varios festivais a nivel galego, que temos unha coordinadora de festivais. Supuxo, en primer lugar, que nos tuviéramos que mover todos pola pandemia. Estamos casi solapados moitos socios, que é unha mágoa, pero bueno, non podemos facer outra cosa. Eso é un problema, porque bueno, supongo un problema tanto de programación, porque seguramente moitas cosas sexan parecidas a nivel da selección como a nivel organizativo e de público, porque claro, aunque non haxa moita movilidade, sí que seguramente haberá menos público. Tamén haberá menos público seguramente porque hai un pouco un factor de medo lóxico a acudir a certos eventos. E despois, no que na parte dos patrocinadores, pois hai unha merma importante de recursos, claro. Han tenido que adaptarse a los protocolos COVID, por lo que todas las proyecciones se dan en el auditorio. Por exemplo, nos teñemos dous espacios de proxección, que é o auditorio e a Casa da Cultura. Esta sala na que estamos ten unhas 380 butacas e a Casa da Cultura tiña 77. Que pasa? Aquí, xa estamos falando que de 380 butacas, adaptamos o protocolo, que o protocolo é como unha sala de exhibición comercial, e pasamos a ter 92 butacas contando os palcos e o galiñeiro. E a Casa da Cultura tivemos que anulala porque pasaba de 77 igual a 15, cual non ten sentido. El tener unha única sala de proyección les ha obligado a reducir el número de trabajos que podrán verse este año, del 5 al 13 de septiembre. Pasamos de ter o ano que máis tivemos igual a concurso, fora de concurso, unhas 100 curtas, unhas 100 películas. Este ano, en total, a concurso temos 38, ainda pode caer algunha porque estamos negociando, e en total, con todas as homenaxes e coas proxeccións fora de concurso, pois creo que temos unhas 50 películas. Entón, é unha merma considerable, pero claro, ten que ser así para que a xente poda, non sempre facemos dous repeticións de cada sesión, para que a xente poda vir, entón decidimos que ao ter solo unha sala de proxección, tiñemos que disminuir as curtas. Eso sí, mantendrán el esquema de años anteriores, con actividades paralelas todos los días a las 8:30, aunque han tenido que renunciar a la programación de conciertos. Suspendemos, por exemplo, conciertos, suspendemos exposicións de fotografía que teñamos, algunha acción formativa porque tiña que ver xente de fora que non podemos, tampouco vamos a traer xente a nivel internacional, e sí que nos quedamos máis coa parte de fomentar o que é a proxección, os estrenos, sobre todo se poden ser galegos. Temos dous documentais que se estrean, que aparte forman parte do equipo, o sea, son estrenos galegos, fomentar o que é audiovisual, no, propio noso, e logo sí que este ano é un pouco máis tirando polo local, porque entendemos que o público vai ser un pouco máis local, ou debería ser un pouco máis local. Esos dous estrenos son Entroidando e Hijas de Galicia, Macorinas. Este año habrá reconocimiento a la trayectoria del actor Luis Zahera y el festival invitado será el Playdoc.